Vilagarcía e o Ministerio de Transportes levan meses colaborando para crear o anteproxecto de humanización da N640. Ambas administracións acadaron unha proposta en común para mellorar a accesibilidade e a seguridade en dita estrada. O obxectivo é humanizar e integrar na cidade un dos principais accesos a Vilagarcía. En este caso, la concepción de la gestión de carreteras está cambiando y lo que entendemos es que es el ciudadano el que tiene que recuperar ese espacio público, es fomentar los nuevos modos de movilidad, ¿no? Como vemos, pues la movilidad activa con una mejora de la peatonalización de las calles y también a través de itinerarios ciclistas. Con esta proposta actuarase sobre un tramo de máis de 5 kilómetros, dende o Hotel Ciprés ata a Praza da Constitución. Esta intervención permitirá ampliar as beirarrúas, crear carrís bicis e facer máis accesible a entrada a Vilagarcía. Se trata de ordenar aparcamientos, ampliar aceras y zonas de estancia para los peatones, potenciar la movilidad alternativa mediante disposiciones de carriles bici, reduciendo espacio para los vehículos, mejorando la accesibilidad y la seguridad vial mediante pasos de peatones elevados y mejorando en definitiva la accesibilidad. A intervención permitirá mellorar a accesibilidade ao Instituto Castro Alobre e crear unha rotonda na estrada ao seu paso por Rubiáns. É un lugar de implantación de moitas empresas e Vilagarcía ten que atender as súas demandas. E facía moito tempo que nos levaban pedindo a necesidade de que houbera unha rotonda nesa estrada para non ter que dar a volta casi chegando á altura de outro concello. Unha vez que o proxecto sexa unha realidade e se executen as obras, a estrada pasará a ser de propiedade municipal, o que permitirá a Vilagarcía continuar co seu plan xeral. Isto tamén, con esta execución das obras e a recepción por parte do Concello de Vilagarcía, pasará a ser unha estrada de titularidade municipal, vai axudar tamén a desbloqueo definitivo e poder levar o plan xeral á aprobación inicial. O orzamento destinado para esta obra será de 6 millóns de euros. O primeiro prazo que ten por diante é a elaboración do proxecto que terá lugar durante o segundo semestre do ano.